A pandemia puxo máis de manifesto a sobrecarga de traballo a que estamos expostas as mulleres, obrigándonos a asumir de balde todo o sistema de coidados, explotando as profesións feminizadas e sen compensacións salariais e sen protexer a nosa saúde. Pese a que a pandemia puxo en evidencia a acertada análise do feminismo galego cando xa o pasado 8 de marzo denunciábamos que en sen coidados non hai vida, as únicas políticas adoptadas polos gobernos, tanto do Estado como da Xunta, foron dirixidas a reducir os nosos salarios e a obrigarnos a asumir de balde os coidados que o sistema deixou de realizar. Por iso din que este ano máis ca nunca está xustificada a folga de 24 horas o día 8 e convocan tamén unha manifestación en Ourense ás 11 da mañá con saída da avenida de Pontevedra. Fronte a quen poida pensar que non é o momento de convocar unha folga nunha Galicia con peches perimetrais, con limitacións de mobilidade e mesmo toques de queda, desde o feminismo de clase consideramos que urxe manifestarnos e combater nas rúas os ataques aos nosos dereitos. Porque se algo evidenciou a pandemia é que as mulleres seguimos condenadas polo sistema a sufrir as máximas consecuencias da crise.